O Centro de Formación de Audiovisuais da Deputación foi o lugar onde Miguel Grandío espertou o seu interese polo sector. Cando rematou os seus estudos de produción no 2012, continuou ampliando a súa formación en comunicación audiovisual. Do seu proxecto de final de carreira naceu Sons de Estelo. O que se busca con este proxecto é darlle un pouco de pulo a estas bandas que cantan en galego, porque a verdade non son aínda todo coñecidas que deberían ser, cada vez máis, lóxicamente, pero sigue habendo moitas bandas de calidade que fan música en galego, e, bueno, queremos dar un pouco de visibilidade a esas bandas e facelo nun formato diferente tamén. E tamén en lugares pouco coñecidos de Galicia ou nada habituais para este tipo de actividade, como o antigo casino de Mondoñedo ou fábricas abandonadas. Dun xeito máis ben informal. Buscamos facer algo diferente, non un concerto nin poñelos nun escenario sen máis. Gusta e moito. Actualmente fixemos xa 3 tempadas, vamos polas 15.000 visitas en YouTube, máis ou menos, entre todas as sesións, son 18, e, bueno, en xeral o feedback é moi bon. As sesións gratuitas están dispoñibles nas redes sociais de Sesións de Estelo e na súa páxina de YouTube. Eu vexo como unha contribución á cultura e as bandas pois tamén, quero dicir, ao final é un favor mutuo que nos facemos, tamén tecemos rede entre nós e logo pois xurden ás veces outros proxectos entre nós. Pero bueno, sí, é unha cousa que non ten interese económico por ninguna das bandas. O mapa das sesións de Estelo continuarán brillando para chegar a todo o que queira a música que se fai en Galicia.